Boa tarde. Estamos hoxe con Carlos Taibo. Carlos Taibo sabemos que é cientista, profesor, escritor, que tamén está nun consello editorial. E contanos Carlos Taibo que a súa vida, conta, revisando entrevistas, conta que a súa vida é unha mesa con 4 patas, como as que temos aquí connosco. O que pasa que as súas 4 patas, pois parece ser que unha delas é a universidade, o traballo, outra é o activismo político e social, outras son as extravagancias. E as extravagancias parece que están ligadas tamén a outra das patas que é esta lingua, non? E esas extravagancias que tal vez non sexan tan extravagantes, senón sexan o dereito que temos a ter os nosos divertimentos e ter os nosos espazos e os nosos tempos. Se destacamos a súa vida científica, encontrarémonos cunha grande cuantidade de publicacións, de libros, de artigos, unha especialización no que foi a URSS, nos países de Europa do Leste, en xeopolítica. Se vamos ao activismo, encontrámonos con un Carlos Taibo que dentro deste galimatías que se cría, pois vai nos ventos, nas coordenadas dos ventos e vai reivindicando que hai que reivindicar a xustiza, vai reivindicando o direito a ser e entón o direito a ser nos des, non? Nos des, nas deconstruções todas que esta sociedade criou ou que parte desta sociedade criou ao longo do período industrial. E entón temos un monte de publicacións, Carlos, temos un monte de palestras, temos un monte de puntos de interese e temos unha palabra que está aí, que asusta a moitas persoas, que tamén cría alerta e que fundamentalmente é un chamado de alarma, que é a palabra colapso. Que é o colapso? Mais que propor unha definición estruturada do colapso, o que adoito facer é mencionar 4 trazos que participan claramente do fenómeno. O primeiro é o carácter irreversible do fenómeno, que o diferencia ao cabo dunha mera crise. Cando falamos dunha crise parece que damos por descontado que é posible regresar ao escenario anterior. Cando falamos do colapso, este horizonte non se fai valer. Un segundo elemento importante asume a forma dunha pregunta. O colapso é un proceso ou, polo contrario, é un momento? Nunha primeira aproximación parecería que é un proceso. Se estamos a falar das consecuencias das mudanzas climáticas, sabemos que unha delas, fundamental, é unha suba paulatina, procesual, da temperatura media do planeta. Se estamos a falar dos efeitos do esgotamento do petróleo, sabemos, de novo, que ese esgotamento é paulatino, procesual. Mas debo lembrar o que ben sabemos, a lógica do capitalismo contemporáneo é a miúdo a do estoupido das burbullas especulativas, financeiras e inmobiliarias. Supoño que unha maneira de saír deste caleixón é entender que o colapso é fundamentalmente un proceso que pode conducir, porén, a un momento preciso a partir do que ese proceso se faga materialmente irreversible. Un terceiro elemento interesante é o conceito de complexidade. A tese principal afirma que cando as sociedades se van facendo máis complexas, para resolver moitos dos seus problemas necesitan cantidades crecentes de enerxía nun momento no que a enerxía significativamente falta. Creo que esta é unha maneira rápida, pedagóxica, sinxela, con certeza tamén simplificada, de retratar a traxedia que temos diante dos ollos. Agrego un cuarto e último elemento, a presenza por trás do conceito de colapso, de códigos valorativos subxectivos que son tanto máis preocupantes canto que normalmente non sabemos que están aí. E isto en 2 ámbitos diferentes. Cando en 2016 escribín un libro intitulado Colapso,
Dediquei un capítulo enteiro a analizar colapsos rexistrados no pasado. E cando tomei contacto coa bibliografía especializada, rapidamente me decatei de que aos ollos da maioría dos historiadores que defenden o sistema que padecemos, eses colapsos tiveran tres consecuencias ás que atribuían un carácter negativo: a desxerarquización, a reruralización e as ganancias en materia de autonomía local. Entendo eu que estas tres consecuencias, lonxe de ser negativas, invitan a concluir que non todos os efeitos do colapso van ser negativos. A outra manifestación dos códigos valorativos tamén apareceu na miña cabeza cando escribí ese libro. Cheguei á conclusión de que o conceito de colapso que empregamos nos países ricos ten a miúdo certa dimensión etnocéntrica. Nos entendemos que significa a palabra colapso porque comparamos o que temos diante dos ollos, o que cremos ter diante dos ollos, con algo que pode acontecer no futuro. Explicar que o colapso a unha cativa nacida da faixa de Gaza é extremamente difícil. Por que? Porque non ten esa posibilidade da comparación. A súa vida foi un permanente e intensísimo colapso, algo que compre que teñamos ben situado na cabeza. E ese libro Colapso conta xa con un número significativo de edicións, o cal quere decir que se está a ler, e o que quere decir que revisas, que das palestras. Por que falar en colapso e como falar en colapso para que sexa efectivo e a quen falar en colapso? Efectivamente, por exemplo, África está a construir ideas panafricanas. Está nun momento no que quer crear mercados. Ten sentido, por exemplo, falar en algunhas sociedades en colapso, cando o colapso, ao mellor, non é unha ameaza. Noutros, si. A quen falar en colapso? Como falar en colapso? Tamén falas moitas veces en que a bibliografía relativa ao colapso procede fundamentalmente dos Estados Unidos. E aí encontrámonos tamén con certas barreiras culturais. Por iso falas no colapso, toda a bibliografía, todo o discurso do colapso na França, non? Que fronteiras ten a dimensión deste discurso? Eu falei moitas veces en público destas materias, mas quero ser consciente de que comúnmente o fixen diante de públicos afíns, de persoas que mal que ben coincidían coas ideas que eu desenvolvía, ou en calquera caso que podían disentir de algún elemento menor. Alguén se preguntará, non tiveches que enfrentarte algunha vez a públicos non afíns ou manifestamente hostís? Sí. E no caso do decrecemento, non do colapso, a miña experiencia é saudável. Creo que a xente identifica rapidamente o que di, a perspectiva do decrecemento, compréndea. Outra cosa distinta é o efeito que iso pode ter na súa vida cotidiana. Máis difícil é transmitir o do colapso, porque é verdade que é un conceito un pouco tétrico. Levo un tempo investigando nas posibilidades que ofrece introducir historias máis ou menos humorísticas para explicar isto do colapso. De feito, un dos meus libros, que tivo un suceso bastante menor, Historias antieconómicas, recolle 100 historias, moitas delas beben arredor do conceito de colapso, e a maioría son moderadamente humorísticas. Mais a miña vontade é teimar no que significan eses tres conceptos que mencionei antes, que os historiadores identifican como consecuencias comúns case universais dos colapsos: a reruralización, a desxerarquización, as ganancias en materia de autonomía local. Creo que son suficientemente importantes para dourar o conceito e darlle unha dimensión saudável. Mencionaches esta historia da bibliografía, é verdade. Cando escribín ese libro, a meira de parte da bibliografía empregada era norteamericana. Isto non deixa de ser un problema. A sociedade norteamericana é bastante diferente do que a nosa, a cultura política, a historia recente. E por iso, no meu último libro, intitulado Breviario de Ecología Libertaria, procuro mergullar na bibliografía francesa, que é unha bibliografía máis próxima,
que entendo ademais que anticipa debates que vamos ter aquí. Vamos con un pouco de demora. As máis das veces anticipa debates para ben, nalgún caso probablemente para mal. Oxalá nos próximos anos non teña que depender de bibliografías alleas, norteamericanas ou francesas. Iso quererá dicer que empezamos a empregar aquí a cabeza de maneira suficientemente autónoma para analizar fenómenos que entendo eu van a presentar no ámbito da Galiza, do norte de Portugal, en xeral na Península Ibérica, perfís que poden ser diferentes dos que se revelan noutros lugares xeográficos. De feito, a sociedade galega e a sociedade do norte de Portugal ten grandes movementos locais contra minas, contra macroeólicos, e iso ten moito a ver, non, con esta anticipación das supostas vías que existen para non colapsar. Vías que, por outra parte, aceleran ou non máis o colapso. Eu creo que o que hai por riba de todo é unha conciencia de que temos un hábitat natural moi delicado e moi castigado e que non podemos permitirnos máis actitudes de ollar cara a outro lado. Alén diso, nos últimos anos eu dixen a miúdo que entendo que a Galiza e o norte de Portugal, que configuran unha biorrexión, no ámbito xeral da Península Ibérica se encontran na menos mala das posicións en relación co colapso. Digo a menos mala porque o escenario do colapso, non podemos enganarnos, é delicado, non só delicado, tétrico. Por que digo isto? En primeiro lugar, porque, claro, esta é unha materia cada vez máis conflictiva. Parece que as mudanzas climáticas aquí non se van traducir nunha subida notável da temperatura. Poño isto en dúbida porque, ben sabes, as polémicas que está a provocar o que antes chamábamos a corrente do Golfo, que poden provocar, en efeito, a manutención do proceso migratorio desde o sur e agregar outro que virá do norte de xentes que fuxirán dunha nova glaciación nos países escandinavos, nas illas británicas ou no norte da Alemanha. Un segundo elemento importante é que, feitas transformacións radicais, a Galiza e o norte de Portugal poden autoabastecerse de enerxía. Feitas transformacións radicais, ollo, non sei así a cousa. Un terceiro é un feito interesante. Mañán vou ir a Porto. Porto é unha cidade na que os límites entre a cidade e o medio rural son nevoentos. Isto acontece en todas as vilas galegas. Esta é unha regra de xogo demandada polos movementos pola transición ecosocial que entre nós ten unha manifestación espontánea, non é produto dunha cordura especial. E o cuarto e último elemento paradoxal é que aquilo que durante moito tempo pensamos que era unha desfeita para nós, o peso do sector primario da economía, da agricultura, da gandeiría, da pesca, é unha benzón de Deus no escenario do colapso. De todos os xeitos, sempre que enuncio estas virtudes, aínda que sexan relativas, procuro subliñar que teremos que comezar a pensar nos que non van disfrutar da nosa prosperidade, repito que relativa, desas persoas que van vir de lonxe en situacións extremas. E digo que temos que pensar nisto porque non estamos a pensar. Na Península Ibérica, con toda evidencia, os migrantes que chegan do sur non importan, non? Non sei se nos importarán máis os que cheguen con algún diñeiro procedentes do norte, isto é unha ironía, non? Mas teremos que comenzar a pensar como a nosa relativa prosperidade pode axudar a estas xentes. Adiantando cousas, estamos indo do colapso global ás circunstancias locais. O que se pasa é que non podemos entender nada global, senón de un punto de vista local. No pasado verán ergueuse todo un movemento moi despistado, diverso, que pasa da brincadeira á denuncia, mas foi un movemento contra as persoas que chegaban fundamentalmente da meseta e que tiñan determinados comportamentos aos que se lle atribuían determinados comportamentos. Realmente foi como unha maré
na Galiza, nas redes sociais, na rúa, no verán, non? Os chamados fodechinchos. De todas maneiras, isto nun escenario de colapso non pode darse tamén o caso de que non sexan só migrantes de outras latitudes, senón da propia Península Ibérica, con toda a súa diversidade, que vayan para a Franxa Atlántica e que iso non sexa tamén un desafío. Un desafío cultural e un desafío cívico. Un bater de civilizacións. E até que punto iso tamén nos leva a repensar a Península Ibérica con todas as súas culturas, os seus modos de vida. Cando dixen antes que tiñamos un deber de solidaridade coas xentes que non se beneficiaban de elementos saudáveis como os que probablemente nos van beneficiar a nos, estaba pensando en primeiro lugar nesas xentes da Península Ibérica, as que comezan a fuxir do sul da Península Ibérica cara ás terras situadas máis ao norte. E cando falaches agora dos fodechinchos, veume á cabeza que hai, non sei, 3 ou 4 anos, eu partillei no Facebook un meme, creo que lle chaman, que era un inquérito relativo a cal era a plaga maior que padecía a Galiza. Oferecían 4 posibilidades. Da cuarta non me lembro cual era. Unha eran os eucaliptos, outra as velutinas e a terceira eran os fodechinchos. Entón, intervén unha muller das Rías Altas, en galego, e di, Carlos, isto dos fodechinchos que é? E eu mal que ben respondín, é un termo xeral que se emprega para designar aos mesetarios, nomeadamente os madrileños que veñen ás nosas praias a levar os berberechos, os berbigois. E uns minutos despois intervén un home do Morrazo e di, bueno, Carlos, non dubido que o termo pasou a designar iso, mas en orixe aquí no Morrazo designaba os vigueses que cruzaban a ría para levarse os nosos berberechos e despois os ourensáns que facían outro tanto. Por iso digo que todos estes termos son relativos e compre asimilalos e utilizalos con moita prudencia, non? Sí. Porque, en efeito, temos que pensar nesas xentes tamén da Península Ibérica que merecen a nosa solidaridade, aínda que algunhas delas sexan seres impresentáveis que, por forza, deben ser obxecto dunha rexeición ou, ao menos, dun dereito a expresar claramente a disensión con respecto a algunhas das Os seus condutas. comportamentos, exactamente, as Eso súas é, condutas. claro. Pero é unha aposta, non, de convivencia e algo que tamén está aí nesa historia humana. E en medio de todo iso, entón, a solución sería de crecer. A solución é de crecer e outros moitos elementos. Tú sabes que cando fala destas cousas emprego media dúcia de verbos. De crecer, recampesinizar, aí esquecín o antes decía desurbanizar, mas tal vez é preferível falar de recampesinizar, destecnoloxizar, despatriarcalizar, descolonizar, descomplexizar e últimamente agrego, por razóns obvias, desmilitarizar as nosas mentes e as nosas sociedades. Moitas veces afirmei que, ao meu entender, calquera contestación do capitalismo no inicio do século XXI ten que ser, por definición, decrecentista, autoxestionaria, antipatriarcal e internacionalista, porque se non reúne estes 4 elementos, probablemente estará a mover o carro do sistema que quere contestar, de tal xeito que, con certeza, o decrecemento é unha das fasquías principais de calquera proxecto de contestación do capitalismo hoxe en día. O decrecemento é moitas veces entendido, ou quérese predicar que debe ser entendido como unha desmellora. Non entra ese verbo desmellorar dentro do teu léxico, verdade? Non se trata diso. Trátase de gañar deixando atrás espellismos. Eu sei que o termo de crecemento ou o verbo de crecer non son perfeitos. Non hai ningún termo perfeito. Mas exhiben un trazo interesante e é a provocación. É a miña experiencia personal de moito tempo. Provocan unha discusión que, de non mediar este termo, non estaría sobre a mesa. Que entendo eu por decrecemento? A perspectiva do decrecemento, en substancia, afirma que se vivemos nun planeta con recursos limitados, e vivemos,
non parece que teña moito sentido que aspiremos a seguir crecendo ilimitadamente. Sobran os motivos para concluir que deixamos moi atrás as posibilidades medioambientais e de recursos que a Terra nos oferece. Por empregar un dado, a pegada ecolóxica española é hoxe de 3.0. Que significa isto? Significa que para manter as actividades económicas hoxe existentes no Estado español precisamos 3 veces o seu territorio. Como se mal resolve este problema? A través dunha presión inaudita desenvolvida sobre os direitos dos integrantes das xeracións vindeiras, de moitos dos habitantes dos países do Sul e dos direitos tamén, e por certo, dos integrantes das demais especies coas que na teoría compartillamos o planeta. Así as cousas, o que di a perspectiva do decrecemento é que nos países ricos do norte opulento inexorablemente temos que reducir os niveis de produción e de consumo, mas temos que introducir mudanzas sustanciais con respecto ao que facemos agora. Temos que recuperar a vida social, que fomos esquecendo na súa obsesión polo consumo e a productividade. Temos que apostar por fórmulas de ocio creativo non mercadorizado, temos que repartir o traballo, os traballos, incluindo o doméstico, temos que reducir as dimensións de moitas das infraestructuras que hoxe en día empregamos, temos que manter unha aposta consistente polo local a través de fórmulas de democracia directa e de autoxestión e, en fin, no ámbito individual, temos que defender a sobriedade e a sinxeleza voluntarias. Creo que este proxecto, antes o dixen, é fácil de entender. Creo que a maior parte da xente, cando escoita unha disertación sobre decrecemento, se decata de que a perspectiva do decrecemento apareceu espontaneamente na súa cabeza na hora de lidar con problemas políticos, económicos, sociais ou ecolóxicos elementais, de tal xeito que esta dimensión negativa do decrecemento fica, entendo eu, nun segundo plano. Porque é de crecer para estar mellor, non? Viver mellor con menos, din un dos lemas centrais, e creo que isto, de novo, é fácil de entender. A filosofía popular de sempre estivo impregnada por máximas como esta. É unha provocación tamén a etiqueta ecofascismo. Non, neste caso non falaría dunha provocación. A ver, é unha tentativa de recuperar un termo que como adxectivo estivo nas mans da extrema dereita para designar a actitude de determinadas persoas no mundo ecoloxista que promovían medidas moi rexas de intervención para salvar o medio natural, mas é un exercicio encamiñado de devolverlles a bola. Xa sei que o termo ecofascista resulta moderadamente sorprendente. Estamos afeitas a concluir que o prefixo eco acompaña sempre realidades saudáveis. Debo subliñar, ben o sabes, Yolanda, que no Partido Obreiro Alemán Nacionalsocialista operou un activo grupo de presión de carácter ecolóxico que defendía a volta, o regreso ao mundo rural, que criticaba agremente as consecuencias negativas derivadas da urbanización e da industrialización, que postulaba, chegado o momento, o desenvolvemento de prácticas de corte vegetariano, todo iso, naturalmente, en proveito dunha raza escollida que estaba en condicións de impor regras de xogo de obligada satisfacción aos demais. Sabes tamén que moitas veces recomendei a leitura dun libro dun xornalista alemán chamado Karl Ameri. Na súa versión española, o libro intitúlase Auschwitz, o nome do campo de exterminio nazi na Polonia, comienza el siglo XXI, entre signos de interrogación. A tese principal que desenvolve Ameri afirma que estaríamos moi erradas de concluirmos que as políticas que abrazaron os nazis alemáns remeten a un momento histórico singularísimo, conxuntural e por iso felizmente irrepetível. Ameri exhórtanos, polo contrario, a estudar polo miúdo esas políticas. Por qué? Porque ben poden reaparecer nos anos próximos, non defendidas agora por ultramarxinais grupos neonazis, senón postuladas por algúns dos principais centros de poder político e económico
cada vez máis conscientes da escaseza xeral que se aveciña e cada vez máis firmemente decididos a preservaren nunhas poucas mans eses recursos escasos en virtude dun proxecto de darwinismo social militarizado de ecofascismo. Sempre agrego que por trás desta proposta hai unha discusión demográfica. Está, no fundo, a idea de que no planeta sobra xente, de tal forma que se trataría de marginalizar a quen sobran, isto xa o fan, e na versión máis dura, literalmente, de exterminalos. Isto é ecofascismo. E as circunstancias xeopolíticas actuais en nichos como Asia, por exemplo, están relacionadas con o colapso, están relacionadas con procura de espazos, están relacionadas con a procura das últimas enerxías fóseis. Tamén tes traballado sobre Palestina e tamén tes traballado sobre outros espazos xeopolíticos e traballas e opinas e faz ciencia sobre isto. O que estamos a viver agora mesmo... Ciencia non moita. En fin, deixémolo así. Deixémolo en divulgaciencia. O que está acontecendo neste momento con Palestina, o que está a acontecer, o que está a facer o Estado de Israel, realmente en que medida temos que ser conscientes de que ten a ver con estes escenarios. Eu penso que nos últimos anos, sen que nos decatásemos de maneira evidente, asistimos a unha aceleración espectacular de moitos procesos. Primeiro chegou a pandemia, coa demostración de que era posíbel alimentar un formidável exercicio de servidume voluntaria de populacións enteiras. Despois chegaron, a partir do outono de 2021, noticias que daban conta de problemas no suministro de materias primas enerxéticas, de cortocircuítos en moitos procesos económicos, financeiros e comerciais, de subas espectaculares nos prezos, nos custos do transporte das mercadorías. Mais ese globo sonda que xerminou na Austria, nese outono de 2021, e que asumía a forma dunha noticia que daba conta de como o exército austriaco aspiraba a obter unha plena autonomía en enerxía e en auga, coa ollada posta en axudar a populación civil no caso dun apagón xeral. Xa sabedes que as Forzas Armadas en todos os países o que esperan por cima de todo é axudar a populación civil. Despois chegou a guerra de Ucrania, de difícil imbricación neste esquema, mas parece evidente que, atón coa túa pregunta, por trás da guerra de Ucrania hai unha competición por materias primas enerxéticas cada vez máis escasas, está unha diversificación entre o que algúns expertos chaman dúas liñas de xeración do valor, a occidental e a ruso-chinesa, está unha competición entre imperios extremamente delicadas e está un proceso de ratificación dunha militarización xeral que se traduce en crecementos espectaculares dos orzamentos militares, en negocios prósperos para as industrias de defensa e en intervencións militares que xa non van precisar a etiqueta edulcoradora de humanitarias. Creo que un dos problemas de análise principal en relación con todo isto é que, en primeiro lugar, temos que chamar a atención sobre a ousadía inmoral da política de Estados Unidos. Si na Ucrania fica sobre o terreno unha guerra é porque Estados Unidos está manifestamente interesado en mantela. Mais tamén, e ao mesmo tempo, sobre a precariedade en termos emancipatorios das oposicións estatais que surxen diante do proxecto norteamericano. Que nesta altura pense que hai algún proxecto de xustiza e de solidaridade na Rusia de Putin ou na China de Xi Jinping, creo eu que ten gravísimos problemas para por orde na realidade do planeta contemporáneo. E isto é unha traxedia que deixa nas mans da xente común
a resolución de problemas inxentes. Eu dixen moitas veces que cando había un debate, se é que houbo sobre a guerra de Ucrania, na maioría das análises estaban presentes condicionamentos xeoestratégicos, xeopolíticos ou xeoeconómicos, e ninguén pensaba neses adolescentes ucranianos ou rusos que estaban a morrer nun frente de batalla. No inicio do conflicto, a Internacional de Resistentes contra a Guerra promoveu que a Unión Europea aceitase como refuxiados aos desertores que fuxían de Ucrania e de Rusia, e a Unión Europea pechou drásticamente as súas fronteiras a este horizonte. Ben, pois non nos queda outra que pelexar desde abaixo para tentar levar adiante ese lema que creo que é edificante, que din non a guerra entre os povos, non a paz entre as clases. Tes falado a respecto disto, de que a guerra de Ucrania, a guerra de Ucraína é tema de conversa e que outros problemas na Europa do Leste do mesmo tipo ficaron completamente ocultos. Por que? Porque non interesaba falar neles. Puxen moitas veces o exemplo da Chechenia. Foi o mesmo presidente ruso e o mesmo exército, o do Kremlin, quen asumiu unha estrategia de xenocidio na Chechenia, e isto non provocou ningún tipo de reacción entre nós. O que se decía era que Chechenia era un asunto interno da Federación Rusa. Teño que preguntarme por que tanta atención a Ucrania e tampouco a Chechenia. Xa sei que o argumento non é ben recibido, mas sospeito que o feito de que a populación de Chechenia sexa maiormente oscura e musulmana fai que deixe inmediatamente de interesarmos, e en trocas os ucranianos loiros e cristianos provocan unha adhesión, aínda que loiros e cristianos son tamén os rusos cos que se enfrentan. Este tipo de actitudes xerales que obrigan a prestar atención a uns conflictos e a esquecer outros son extremamente comuns, mas en realidade creo que no fundo non nos interesa ningún conflicto, porque alguén tería que preguntarse cal é o noso grau de solidaridade coa populación palestina, para alén de subliñar que é víctima dun xenocidio, que é o que estamos a facer, que é o que está a facer, por exemplo, o goberno español, o máis progresista da historia, recoñecer o Estado palestino sen ningunha consecuencia práctica e sen tomar ningunha medida que atinxe ao feito certo de que España siga a vender armas ao Estado de Israel e sigue a comprar armas do Estado de Israel. Este é o miolo da cuestión, que é o que estamos a facer. Eu dixen moitas veces provocadoramente que quen desenvolve un xenocidio en Gaza non é o exército de Israel, somos nós, os habitantes dos países ricos, que preferimos ollar cara a outro lado para manter a nosa posición de privilexio, e que no mellor dos casos protestamos verbal, retóricamente, mas sen asumir medidas fortes que carretarían transformar as regras de xogo. É unha encrucillada que ten moito a ver con os procesos coloniais. Sempre suliñas iso. Non podemos falar nestas questões sin falar nese patriarcado e nesa necesidade de deixar atrás o patriarcado, neses procesos coloniais, neses procesos urbanos, etcétera, etcétera. Non todos esos procesos nos que falas e que sería desexável desfacernos deles, mas en que medida a perspectiva colonial, a perspectiva que dá no albo deste grande problema que temos e que se manifesta nunha falta de suporte efectivo da terra, do planeta que habitamos, para as consecuencias que estamos a provocar nela. No fundo, o proxecto do ecofascismo é un proxecto neocolonial. O que reivindica é a ratificación do proxecto colonial, neste caso vencellada, fundamentalmente con procesos como as mudanzas climáticas ou o esgotamento de todas as materias primas enerxéticas ou non enerxéticas que empregamos.
Non sei se sabes, Yolanda, que hai media dúcia de anos publiquei un libro de título moderadamente exótico, Anarquistas de ultramar. En substancia é un estudo de como os primeiros anarquistas fundamentalmente europeos que pasarán a viver nos países do sul do planeta nas 3 últimas décadas do século XIX e nas 3 primeiras do XX se relacionaran cunha chea de comunidades indígenas que desenvolvían espontaneamente prácticas de autoxestión e de apoio mutuo. Esa relación foi moi complexa. Nalgún caso provocou reventos interesantes. Tal aconteceu na Bolivia, no Perú, en México, mais na maioría dos escenarios a relación foi nula ou conflictiva. Vou partir da intuición, que é miña, de que o anarquismo é de todos os fillos da Ilustración europea aquel que mellor preparado estaba para enfrentar o encontro, o choque colonial. Se o propio anarquismo medio naufragou na tarefa, que é o que non haberá que dicer dos outros fillos da Ilustración europea. En calquera caso, creo que estamos na obriga de recoñecer o direito de autodeterminación dos povos orixinarios, de restituir os recursos que no seu momento lles foran roubados e de aprender de moitas das súas prácticas cotidianas no que atinxe, por exemplo, a manutención dunha relación fluida co medio natural. Esta última dimensión creo que é moi interesante porque remete a algo que está no miolo da perspectiva do decrecemento e que eu ás veces describo como un proceso de colonización a inversa. A decisión de aprender desas xentes que comúnmente descrevemos como primitivas e atrasadas e que, porén, conseguiran manter formas de relación coa natureza e formas sociales de autoorganización moito máis interesantes do que as nosas. As nosas podían ser parecidas ás súas hai varios séculos, mais infelizmente foran morrendo ao calor da Ilustración, da modernidade, da industrialización, do capitalismo, da institución Estado, e gostaría de agregar da sociedade patriarcal, mais o da sociedade patriarcal vai por un camiño diferente, de tal xeito que merecería unha reflexión propia e máis axeitada. De todas maneiras, a túa reflexión en torno ao anarquismo ten a ver tamén con iso. O anarquismo, que é un movimento co que nos sentimos realmente identificadas, tamén é un movimento que nasce de uns homes, varóns, e duns homes brancos, e duns homes que teñen mesmo uns manexos lingüísticos determinados, non? Fundamentalmente da grande tríade. E por iso é que prefires, eu tamén prefiro, a palabra libertario, libertaria, asambleario, asamblearia, as questões relativas á autoxestión. En que medida non estamos simplemente reivindicando as nosas institucións naturais? En que medida non somos tamén povos primitivos? Temos non só na Galiza, senón en diferentes lugares da Península Ibérica, aínda vivos os concellos, aínda vivos os concellos abertos. En que medida aínda podemos recuperar non só nestes espazos, senón noutros espazos, institucións, e cando falo en institucións lexítimas, non impostadas, non fillas da Ilustración e das súas consecuencias, institucións que durante séculos aprendimos a criar e que eran moito máis horizontais. Mencionaches moitas cousas moi interesantes que forman parte do miolo das miñas preocupacións. Resgato dúas iniciais. O canon de pensadores anarquistas é un canon de homes brancos occidentais que se expresaron en inglés ou en francés. De tal xeito que, aínda que había anarquistas fora dese mundo europeo occidental, prácticamente non participaron na xeración da teoría correspondente. O segundo, os grandes pensadores anarquistas do século XIX criticaron, claro que sí, os excesos da colonización, a violencia, a explotación,
mas pareceran aceitar que o principio da colonización era saudável, que a colonización era portadora da civilización occidental e que iso era positivo. Isto aconteceu tamén cos grandes pensadores derivados da obra de Marx, como o propio Marx. Marx pensaba que o capitalismo debía ser unha aspiradora que fose absorbendo formacións sociais atrasadas, na maioría dos casos de base campesina. Con estes vimes dificilmente se podía artellar un discurso anticolonial. Hai, sen embargo, algunha excepción no mundo anarquista, e é moi chamativa. Louise Michel, a heroína da Comuna de París de 1871, desterrada a Nova Caledonia en Oceanía, non era unha muller culta, non era unha teorizadora, era unha activista de base e rapidamente se decata do que é a colonización. E súmase a revolta canaca na Nova Caledonia en 1878, de tal forma que dá leccións interesantísimas aos grandes pensadores anarquistas. Propose unha discusión que é de hoxe en día. Na última edición, que apareceu hai unhas semanas dese libro, Anarquistas de Ultramar, eu dedico un espazo pequeno a glosar un libro ben interesante que publicaron na Galiza dous colegas, Dionisio Pereira e Eliseo Fernández, nun libro intitulado Anarquismo e nacionalismo na Galiza, 1840-1940. Nese libro fálase de como o anarquismo galego, nese século, o que veu despois e afortunadamente distinto, foi un anarquismo fundamentalmente doutrinal. Tratábase de espallar na Galiza as ideas de Kropotkin, de Bakunin ou de Proudhon, e non lle prestou maior atención a esas comunidades naturais que desenvolvían espontaneamente prácticas de autoxestión e de apoio mutuo. Isto tamén tiña algo que ver co feito de que o anarquismo galego apenas medrou no mundo rural. Foi un fenómeno fundamentalmente urbano. Traballadores do mar, nas minas, nalgúns complexos fabrís importantes como a tabacaleira da Coruña, entre outras razóns porque había un movimento, o agrarismo, no primeiro cuartel do século XX que merece ser estudado con moita atención e que presentaba en moitas das súas fasquías unha dimensión libertaria. E en trocas, o nacionalismo galego, primeiro o regionalismo, despois o protonacionalismo, sí que prestou atención a esas comunidades naturais. Alguén dirá, prestaba atención por razóns fundamentalmente identitarias. É certo, non? Por identificar na Galiza elementos distintivos con respecto ao que acontecía no resto da Península Ibérica. Tamén é verdade que o nacionalismo galego na etapa que menciono non tocou o poder, de tal xeito que, aínda que reivindicase ese tipo de comunidades naturais, a reivindicación era meramente teórica. Mas isto obriga a reflexionar sobre o que ten acontecido nunha sociedade como a galega con esas comunidades naturais. Aquí existía, hai 8 ou 9 décadas, unha cultura precapitalista moi alicerzada. Claro, a pregunta é que é o que quedou de todo isto? E teremos que admitir que quedou pouco. Mais ese pouco que quedou probablemente merece máis atención da que dispensamos. Cando alguén me pregunta nas sociedades ibéricas do momento presente onde está a cultura precapitalista, respondo que na cabeza de algúns labregos moi velliños e en moitos inmigrantes procedentes de América Latina e da África subsahariana, que trouxeron na súa cabeza moitos elementos desas culturas, pois ben estaría que tentásemos aproveitalos en vez de apostar, como fan, por exemplo, na Galiza, todas as forzas políticas pola industrialización do país. Isto é unha tolemia no momento no que estamos, un momento en que a industrialización é visiblemente dependente de grandes empresas, ecolóxicamente moi agresivas, extractivistas. Se cadra deberíamos empezar a pensar nas posibilidades que ofrece unha activa recampesinización do país. E isto remete a outro dos grandes problemas da esquerda, de todas as esquerdas, tamén a miña, a libertaria, que foi máis ben hostil ao mundo campesino e labrego, que entendía que era un mundo retrógrado e reaccionario. Teremos que modificar estas percepcións e comezar a mergullar no que hai de verdadeiramente xenuíno e revolucionario, no seu caso,
no mundo campesino, tanto máis no escenario do colapso. E a Claro. tantas revoltas e a tantas palabras máis que discursos que realmente saíron da Galiza en momentos ben importantes. Eu penso que este posicionamento aquí e agora tamén sempre é importante reivindicalo. E estamos aquí na radio de Rosín Rosal e eu non esquezo que a última vez que estiven aquí estive no teu lugar, Carlos, magníficamente conversando con unhas persoas super interesantes en torno á figura de Xoán Vicente Viqueira. Por exemplo, Xoán Vicente Viqueira era un libertario. Na Asamblea de Lugo aparecen ideas relativas á organización das familias, das parroquias, dos concellos de tipo libertario, que sabemos que en certa medida emanan de Xoán Vicente Viqueira, en certa medida de Ovella, que é unha persoa quase esquecida e foi un teórico tamén interesantísimo da autoxestión, do asamblearismo, do movimento libertario. E algo que tamén esquecemos, que as grandes greves que se fixeron nos comezos do século XX, no primeiro terzo do século XX na Galiza, fundamentalmente, e tú o citaste, están ligadas ás fábricas a tabacaleira, fundamentalmente con traballadoras, con mulleres, as fábricas de Vigo, as conserveiras, nas que a situación... E entón, estamos tamén ante outra dimensión non patriarcal, na que as mulleres, na que quen abre determinados discursos como Xoán Vicente Viqueira, como Ovella, fica silenciado. Na propia transgresión dese movimento intensamente libertario medieval que foi o movimento irmandiño. As irmandades, e que cando as irmandades da fala se crían na Galiza, tamén van ligadas a ese movimento de irmandade, de fraternidade universal e de fraternidade das comunidades. Entón, en que medida podemos aportar desde este cantiño de mundo, na encrucillada, non, entre a Europa, a África, a América, nesa encrucillada que estamos guiando os avións guerreiros que van para África, non? Que se guían desde aquí, desde o Montiroide, non podemos esquecer as nosas bases militares e os proxectos de drons que hai en Ourense. En que medida nós, que de alguna maneira non estamos a ser tamén inocentes territorialmente, podemos aportar tamén as nosas historias ao mundo? Dixeches algo moi interesante no que atinxe ao papel das mulleres en todos estes procesos. Falaches do que aconteceu no primeiro cuartel ou no primeiro terzo do século XX, mas non estaría de máis que levásemos o argumento máis perto de nós. Tú sabes que algunhas das loitas obreiras máis rexas nos momentos iniciais diso que chaman a transición democrática se desenvolveran en Vigo e en Ferrol. Por qué? Bueno, porque os obreiros tiñan un pé na fábrica e outro na leira. E isto permitía un procedimento de sustento económico que non se facía valer en Sevilla, en Madrid ou en Barcelona. E por trás estaban as mulleres, as que establecían o nexo entre os traballadores dos estaleiros en Ferrol e a leira eran as mulleres. E ese papel compre subliñalo. Eu teño a impresión de que a conciencia de que as cousas van a peor, a conciencia paralela da proximidade do colapso vai provocar respostas interesantes. Asumo que existe o risco de que esas respostas se axeiten á lóxica do sálvese quen puder. Mais non desboto o horizonte de que cada vez máis xente se decate de que as respostas teñen que ser colectivas e asentadas no apoio mutuo solidario. Tú sabes que nos últimos tempos puxen moita atención en subliñar o relevo que corresponde a eses grupos de apoio mutuo que agromaron nos momentos iniciais dos confinamentos hai case 5 anos. Era moi significativo que moitos deses grupos decidesen autodescreverse como grupos de apoio mutuo. É o termo que Kropotkin coloca no título dun libro maravilloso onde demostra que hai moi numerosos e moi consistentes exemplos de especies animais que progreden a través da cooperación e da solidaridade. Mais, alén diso, eu subliñei moitas veces que na criación deses grupos comúnmente non estaban activistas hiperconscientes de movementos sociais críticos, era a xente común
honestamente preocupada polos problemas que acosaban os seus veciños e veciñas. E agrego que neses grupos había unha clara preeminencia de mulleres. Cando o que está no medio é a manutención da vida, as mulleres están ou adoitan estar un paso por diante. Termino. Creo que é importante que estableza esa distinción entre anarquistas e libertarios. Xa sei que a distinción é un pouco forzada e non me interesan tanto estas dúas palabras como o que queren retratar. Entenderei que un anarquista é alguén que leu Bakunin, Kropotkin e Malatesta e que mal que ben se adire ás súas propostas en materia de autoxestión, acción directa ou apoio mutuo. Paréceme que esas leituras son moi interesantes, mais prefiro chamar a atención sobre o significado que atribúo a outro adxectivo libertario, que fala de xentes que, tendo lido ou non Bakunin, Kropotkin e Malatesta, na súa vida cotidiana espontaneamente revelan un compromiso activo coa causa da autoxestión, da acción directa e do apoio mutuo. Eu creo que no planeta contemporáneo hai cada vez máis manifestacións de movimentos libertarios. Non necesariamente acompañadas, isto non é ni bon ni mau, dun crecemento dos movimentos identitariamente anarquistas, que me importa menos. De tal xeito que neste ámbito, ao menos, non son particularmente pesimista. Creo que estaría ben que ollásemos para ese movimento que xurdiu nos últimos anos na Franza, Soulèvement de la Terre, sublevacións ou alzamentos da terra, que un movimento clásicamente libertario de acción directa que está colocando en unha posición moi difícil o Estado francés e que está sendo obxecto, non nos enganemos, dunha represión crudelísima. Tes traballado tamén sobre o 15M. No 15M creáronse tamén estruturas de apoio contra as políticas hipotecarias, estruturas de apoio mutuo con cuestións de vivenda, estruturas de apoio mutuo en moitos sentidos, mas tamén tes estudado que aconteceu con o 15M, quais foron as encrucilladas do 15M? O 15M foi unha combinación de moitas cousas diferentes. Algúnas interesantísimas e outras non tanto. Eu creo que se hoxe en día, a pesar de tudo, falamos de maneira máis directa e clara do capitalismo e das súas miserias, é porque o 15M permitiu colocar esa discusión no miolo do debate público. Mas é verdade que por trás había, en moitos casos, os intereses moi singulares de grupos da populación, vencellados cunhas clases medias que vían como os seus horizontes vitais non eran particularmente saudáveis. Isto significa que ten que andar con moito cuidado a hora de louvar e a hora de criticar o 15M. Eu confeso persoalmente de todos os xeitos que foi a mellor etapa da miña vida militante. Creo que podo presumir de ser o ser humano que pisou máis asembleas do 15M en todas partes. E gostaría ter acertado na idea de que ese era o xármolo para un movimento moito máis amplo do que é. Infelizmente, entre o asedio mediático e os intereses de determinadas forzas políticas que procuraron aproveitar o do 15M, a cousa foi recuando e hoxe os restos non son particularmente estimulantes. Mas se o 14 de maio de 2011 ninguén apostaba porque xurdiría unha realidade como esa, por que non temos dereito a concluir que sorpresas van aparecer e tal vez a aprendizaxe deses anos vai nos servir para non cometer os erros que no seu caso cometimos. Hai pouco, escrevendo un texto sobre a xente nova, lembrei que o día da manifestación do 15 de maio de 2011 en Madrid, eu encontrei un colega, cruzámonos e os dous dixemos prácticamente de maneira simultánea a mesma frase. Dixemos: "No conozco a nadie".
Era unha frase ben interesante. Quería dicer que por primeira vez xentes que nunca se mobilizaran estaban aí e non se mobilizaban porque nós as convocásemos, eran eles que nos convocaban a nós. Tamén lembro que ese día me pediran que falase na Porta do Sol en Madrid e que eu preparei un discurso e cando cheguei á manifestación pensei que ia ser en exceso radical ates que escoitei as mensaxes que saían dun altofalante dun camión que eran moito máis radicais do que as miñas. Entón a miña preocupación pasou a ser o risco de ser extremamente moderado. Liberteime do problema porque non se escoitaba absolutamente nada na Porta do Sol de tal xeito que daba exactamente igual o que eu dixese ou deixase de dicer. Penso que se escoitaba. Penso que de alguna maneira os discursos para escoitarse non necesitan desas células pequenas, non? Dese boca a boca, dese transmitir que tamén ao mellor nos leva a desfacernos de protagonismos. Ás veces me preguntaron se eu era consciente do que estaba a acontecer aquela tarde. En absoluto, non? Para min foi unha sorpresa como para a brillante maioría das persoas. Sí, eu creo que a sorpresa é de repente deixar de ser protagonista porque nos educan para ser protagonistas. E de repente estar, non ser, sino estar no colectivo, non? Estar aí e ser unha voz máis e eso non deixa de escuitarse, simplemente non temos nos decibelios. E a dimensión libertaria estaba aí, xunto con outras, claro que sí. Mais a libertaria tiña peso, tiña pulo. Dicían que un movimento moderado. Eu lembro que nas primeiras manifestacións en Madrid onde os lemas era se va a acabar la paz social. Isto non era precisamente unha mensaxe moderada, era unha declaración de intencións ben evidente. Non? A globalización é un movimento que está ben ligado a todo isto, ou que realmente é o escenario de todo isto, non? É o escenario de moitos destes problemas. E a globalización tamén é unha cuestión lingüística. A globalización tamén pasa e cando afirmo cuestión lingüística non estou a falar tanto en cuestión idiomática como na administración de determinados conceptos que se identifican co éxito, que se identifican coas necesidades. En que medida a globalización realmente é unha neolingua? Non sei se a pregunta está ben formulada, Yolanda. Debería ser, era unha neolingua, porque xa non sei se estamos no tempo da globalización. Sabes que os expertos debaten sobre isto, non? Hai quen pensa que a globalización terminou. Estamos a asistir a un resurxir da lógica dos estados. Hai quen pensa que está nunha especie de stand-by, agardando a que as crises queden atrás para reaparecer con forza. E hai quen estima, este é o meu caso, que por trás están os dous elementos anteriores. Cando un analiza, por exemplo, o que foi o falido TTIP, o Tratado Transatlántico de Comercio e Investimentos, descubre que non é un tratado globalizador, é un tratado que debían asinar Estados Unidos e a Unión Europea, mas que ten unha clara vocación globalizadora vía imposición no resto dos escenarios do planeta. Esta discusión de como a linguaxe se ve alterada en virtude de procesos dos que non somos conscientes é importante. O exemplo que me ven á cabeza é o da palabra austeridade. Roubáronos esa palabra. Eu supoño que a primeira vez que escoitei falar de austeridade ou do adxectivo austero foi cando era un adolescente e cheguei á conclusión de que a palabra, o adxectivo, designaban unha realidade saudável. Cando decimos desta ou doutra persoa que é austera, estamos enunciando unha virtude. Os nosos gobernantes, que non sempre son parvos, decidiron roubarnos esa palabra para descrever no que nos feitos eran políticas de recorte do gasto social. Decateime disto por vez primeira con claridade aló por 2008 ou 2009, cando descubrín como a Confederación Europea de Sindicatos, os sindicatos oficiais, desenvolvía unha xornada de protesta
contra a austeridade. Eu non estou contra a austeridade, estou contra as políticas de recorte do gasto social, mas misturar unha realidade e a outra é un xogo moi intelixente e un pouco macabro. Eu estou declaradamente a prol da austeridade, claro que sí. Son esas, non? Son esas, porque realmente é cuestionable, efectivamente, que a Espera, globalización... outro día alguén me dixo que isto que estamos a falar constantemente das redes sociais, se cadra deberíamos comezar a falar das redes antisociais, porque na maioría das súas fasquías defenden un proxecto abraiantemente individualista. Como chamamos a esas redes sociais, aínda que, con toda evidencia, o que defenden é o contrario? Mas non deixan de ser globais. Non, globais son, sí, globais, non sei máis que globais occidentais, non? Porque por trás da trama cultural da globalización estaba un paso máis na occidentalización do mundo, sí. Bueno, globais, en calquera caso, sí. Eses son os momentos da empatía, non? Porque era o que eu iba a falar, que realmente a globalización dos estados tal vez sexa moi cuestionável neste momento, mas a das redes sociais, a de determinados modelos que non deixa de ser imposta polo capital. Está aí, non? Está aí para vendernos na medida das nosas posibilidades e dos nosos achegamentos, pero esa perspectiva que das e esa perversión das palabras, non? Pareceme realmente algo para quedarnos con iso. Dixeches un día, dixeches unha vez que a lingua é a máis excelsa das creacións do ser humano e realmente utilízala moi ben. Utilízala non de forma vacía, senón chea de conteúdos e utilízala de maneira... Non todo o mundo pensa o mesmo. Déixame opinar. Utilízala de un xeito moi xeneroso. Dun xeito moi xeneroso para alertar. Para alertar de unha maneira decente. E tal vez, entón, Carlos, xa para despedirnos, porque vamos a ter que ir á presentación do teu libro dunha historia diferente, non? Unha extravagancia. Unha extravagancia maravillosa que é o Porto. E tamén esas extravagancias non deixan de ser parte de Carlos Taibo, que está nunha mesa de 4 patas, mas quen está aí sentado contra a mesa é Carlos Taibo, por tanto, tamén fala de cuestións altamente relacionadas con todos estes problemas na cidade do Porto e coa construción da cidade do Porto e coa galeguía na cidade do Porto. Mas déxame logo finalizar evocando unha música da que sei que gostas moito, unha música do Zeca Afonso, e preguntando si logo crees que poderemos levar as nosas a túa filla, a miña filla e os meus fillos e a todos os nosos fillos, fillas, netos á meia praia e poderemos logo ser indios aí. Que belísima canción é esa de Zeca Afonso. Todas son lindas as de Zeca Afonso. Case todas son reivindicativas, porque Zeca Afonso tamén tiña as súas extravagancias. Non sei se o que vou dicer agora non é politicamente correcto, mas non sei se a desaparición da censura despois do 25 de abril non foi un pouco prexudicial para Zeca Afonso, na medida en que se vía obrigado coa censura a darlle reviravoltas ás cousas e os seus textos eran extremamente orixinais. Hai quen pensa que esa canción que foi un bestseller en España, Veñan máis 5, non é unha canción reivindicativa, é extremamente reivindicativa. Esa habilidade non a ten cualquer, non? Isto de conseguir introducir mensaxes hipercríticas no que atinxe a orde existente, ao abrigo de músicas que parecen comerciais, baladas, particularmente pouco conflitivas, non a ten todo o mundo. É unha canción maravillosa, Os indios da media praia. E seremos capaces de construir como os indios da media praia. Seremos, mas teremos que aprender moito dos indios da media praia, antes que darlles licións ou consellos. Esta é unha das
das mensaxes de fondo, non? Aprender da xente común. Díxeno moitas veces, eu teño que acreditar na xente común. Por que? Porque se non acredito na xente común non ten ningún sentido o que estou a dizer. Será un discurso barroco, complexo, interesante, bonito, mas non terá ningunha virtude. A xente común moitas veces, volto ao exemplo dos grupos de apoio mutuo, nos confinamentos, é moito máis interesante e lúcida do que un primeiro ollar invitaría a concluir. Pois virá xente común, seremos xente común e veñan máis 5. Mas, entre tanto, Carlos, obrigadísimas por teres vindo tú. Obrigado eu, sempre. Moito. Que hora é? 7:05. Ben. Moitas gracias.